Eu, entre a misión que me encomendan e o tempo que me asignan, teño que aproveitalo, e o primeiro que vou facer é anunciar a figura homenaxeada no próximo ano. A reunión que tivemos do padroado que rexe a Fundación Iso dos Poetas acordou por unanimidade que o ano 1921 celebraremos aquí, doxe nun ano, non exactamente un autor. Imos homenaxear 6 textos, 6 poemas en lingua galega, os 6 poemas en lingua galega que fixo o gran poeta mártir Federico García Lorca. Os 6 poemas galegos que apareceron en 1935, en decembro, na editorial da editorial Nós, de Ángel Casal, outra víctima, outro mártir, e que, desgraciadamente, cando chegou o lume inquisidor dos que non querían poemas, ni moito menos en galego, pois desapareceu aquela edición que prologou con agarimo, con amizade verdadeira, Eduardo Blanco Amor. Eses orixinais están, querido presidente Baltar, depositados, custodiados, levounos Blanco Amor consigo polo mundo adiante e retornounos a Ourense. Polo tanto, os orixinais, algúns deles escritos en sobres, en papéis con membrete de hotéis, de lugares polos que Federico transitou e onde encontrou fervor galego, onde atopou axentes nosas que lle motivaron eses textos, porque realmente hai polémica, xa sabedes, os estudosos destas cousas, que si fixo, si non fixo, que si puxo, que si non puxo, que si Guerra da Cal, que si Blanco Amor correxiu. Eso é o que menos conta. O que conta, en realidade, son 6 textos na lingua propia de Galicia, escritos da mão de Federico García Lorca e publicados por Ángel Casal e reproducidos posteriormente moitas veces en edicións facsimilares, etc., etc., pero que honran. Non escribiu en polaco, Federico, nin escribiu en inglés, a pesar de estar en Nova York, e a pesar do impacto que lle causou a cidade de Nova York, escribiu en galego, por algo sería. Por algo sería que un poeta da súa categoría e da súa inspiración e da súa forza escribiu eses 6 poemas en galego. Por lo tanto, serán os homenaxeados o ano que ven, e aquí teño que dicir que a Consellería de Medio Rural, presente a través do seu titular, o ourensán e veciño José González, ten previsto un convenio coa nosa fundación para materializar, para abrir un concurso de ideas, de paquetas, que eses 6 textos de Lorca pois sexan interpretados materialmente, plásticamente, por creadores e creadoras. Por lo tanto, o que conste que a colaboración entre a Consellería de Medio Rural e este medio natural, que foi tamén medio rural, meu pai quería facer aquí, invertiu os cartos que trouxo da Argentina para facer aquí unha granxa
despois enfermou e morreu e non puido realizar o sono, pero o seu soño estámolo cumplindo hoxe. Permítanme ese recordo para ele e para todos os nosos emigrantes que sacrificaron as súas vidas e que fixeron Galicia tamén. Hai uns agradecementos especiais. Hoxe é día de festa, é día de romaría, é día de xúbilo, é día de compartir, é día de celebrar, é día da amizade, a pesar da pandemia, das máscaras estas e de todas estas cousas, pero é o que é. Pero todos os días, día a día, aquí neste sitio, hai persoas, homes e mulleres, que por vontade política da Deputación de Ourense e por expreso desexo do seu presidente colaboran, axudan, porque desgrazadamente os poetas, os escritores, os artistas, os cantautores, as cantautoras, a xente, os homes e mulleres da cultura non podemos poñer pedras nin plantar árbores, algo facemos, tamén axudamos, claro que sí, pero non somos o eficaz que hai que ser nestas cousas. Eses agradecementos especiais, non políticos, senón técnicos, teñen que ser para Marta do Campo, para José Fírbida e para César Enríquez, o noso querido e entrañable Cachín. E para todos os traballadores que veñen aí uns os poetas a facer o mellor para que este sitio prospere, para que este sitio avance, para que poidamos celebrar esta e outras actividades. No ano presente, este sitio, este anfiteatro, como dixo Xavier, nós, que vai levar o nome de nós, e que, señor alcalde do Carballiño, está a disposición súa, está a disposición de todos os alcaldes da comarca, está a disposición de todos os colectivos culturais, de todos os grupos rexistrados e non rexistrados, correctos e incorrectos, ortodoxos e heterodoxos, todos, todas, teñen lugar aquí. A miseria moral dos que intentaron con malas artes, con baixeza, con ruindade, terxiversar, manipular este proxecto, xa puxeron os seus sitios galegos e as galegas. Xa están postos, fora. Polo tanto, o meu agradecemento especial a un irmão que non coñecía. A veces un ten irmãos que non sabe diles. Ese é José Antonio Mosquera. José Antonio Mosquera, que está por aquí, non sei, foi o home que concebiu, xunto cos técnicos, este anfiteatro, foi o que construiu, que podedes visitalo despois, a instalación en homenaxe a Antón Tobar, que foi o ano pasado homenaxeado, e eso, un irmão, un ourensán da Belenda, un home xeneroso, novo, con ideas profundamente deste país, pois eu que vou para vello teño a ilusión que teño grazas a irmãos e a irmás como Mosquera. Gracias, irmão. E remato, porque senón despois din que monopolizo. Polo tanto, quero rematar, se me permitides, cun poema, cun dos 6 poemas de Federico García Lorca,
dos 6 poemas galegos, coa cantiga do neno da tenda. Neste poema, nesta cantiga, Federico fala de Ramón de Sismondi, un adolescente, un rapaz, que está nunha tenda, nun comercio da Rúa Esmeralda, da calle Esmeralda de Buenos Aires, unha calle céntrica, e que está vasoirando. Aí debe estar a mau, probablemente, de Guerra da Cal ou do propio Eduardo, porque en galego é barrera, a vasoira é o instrumento. É unha invención moi interesante, vasoirar. Ao mellor non admite Enrique Monteagudo, pero é cousa dil. Nese poema fálase de Ramón de Sismondi, que está triste. É un mozo guapo, fervoso, bo mozo, ben plantado, que lle chama a atención a Federico pola súa beleza, pero que está triste, que está moi triste. Está moi triste porque está ferido de saudade, efectivamente, evidentemente, como tantos, como miles. Eu tiven a sorte, a través do meu mestre, da persoa que me iniciou a min no ideal de Galicia, don Rodolfo Prada, de coñecer, eu coñecí a finais dos anos 60, a Ramón de Sismondi, que non se chamaba Ramón nin era de Sismondi. Ramón púxolle Federico e atribuílle ese topónimo, ese lugar, que era un home triste, seguía sendo un home triste, que nunca máis puido regresar. O poema di así: Bos Aires ten unha gaita sobre do río da Prata, que toca o vento do norte coa súa gris boca mollada. Triste Ramón de Sismondi, aló na Rúa Esmeralda, vasoira que te vasoira, polvo de estantes e caixas. Ao longo das rúas infindas, os galegos paseaban, soñando un val imposível na verde riba da pampa. Triste Ramón de Sismondi, sinteu a muñeira d'auga, mentre 7 bois de lúa pacían na súa lembranza. Foise pra beira do río da Prata. Sauces e cabalos nuos creban o vidro das aguas. Non atopou o xemido malencónico da gaita. Non viu o inmenso gaiteiro coa boca frolida d'alas. Triste Ramón de Sismondi, beira do río da Prata, viu na tarde amortecida vermello muro de lama. Moitas gracias. Graciñas. Tremola a evidencia de sermos os millores, os máis doados, os máis fortes, de que todas as forzas do espírito están connosco, de que imos triunfar por sermos nós, por sermos galegos, e por seren o tempo e o mundo os que o piden. Nós conta a Chara Garimo e xenerosa axuda en todos os que sintan diste xeito. A todos os que nos lían, saúde e terra. Palabras moi ben acaídas, por certo, para presentar agora, darlle a palabra a César Lorenzo Gil, de Aira Edicións, que nos presentará o libro Camiño de Nós. Por favor, César Lorenzo Gil. Benvidos e benvidas e moitas grazas por estardes aquí, as autoridades aquí presentes e o público en xeral que, desafiando a calor, como case sempre nesta festa da palabra, vos atrevedes a vir nestes momentos de incertos.
estes momentos en que apetece máis ficar ao resgardo e ficar na casa, está ben que de cando en vez deixemos que fuxan as nosas ganas de alegría, as nosas ganas de festa, e nos xuntemos e celebremos. Pídovos antes de nada que imaginedes que estades o 5 de xullo do 1926 ollando cara lá, cara a ponte que unha vez fora da Insua atravesa ese regato que hai. Veredes seguramente, supoño que ao redor das 9 da mañá ou así, vindo de Madarnás e camiño de Couceiro e Corneda, a 7 persoas, a 7 persoeiros que eles mesmos se definen como montaraces mouchos, porque van armados non só con lentes e sombreiros, senón con trípodes de cámaras fotográficas, báculos pro camiño. Son 7 camiñantes que naquel momento debían ser algo así como os extraterrestres dos que falou antes Luis González Tosar. Tal vez foron os primeiros extraterrestres que pisaron a Insua, pero que en realidade son 7 galeguistas. Son Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Florentino López Cuevillas, Xavier Pardo Bedia, Afonso Vázquez Monxardín, Lois Feixó e Antón Sánchez. Viñan desde Ourense, camiño de Compostela, nunha peregrinaxe que aproveitaba o vello camiño dos arrieiros, que durante séculos levou mercadorías e persoas entre esas dúas cidades, mas que nese momento o que levaba era un ideal de fe, porque eran persoas profundamente religiosas, católicas no seu caso, mas tamén un novo ideal que tiña que ver coas ideas do galeguismo, que se foran xerando durante prácticamente un lustro desde a creación das Irmandades da Fala, e que estes peregrinos quixeron levar ao propio terreo. Eran 7 persoas que sabían das dificultades. Hoxe estamos moi afeitos ao Camiño Xacobeo, estamos moi afeitos a peregrinar a Santiago, ven xente afortunadamente de todo o mundo. O Camiño de Santiago volve ser unha das esencias do país galego, mas naquel momento eran tempos escuros pro camiño. De feito, estes peregrinos, nalgún momento, tiveron algún tropezón coa Garda Civil, encontráronse coa xente que non comprendía a súa peregrinación, que os confundía con enxeñeiros que ian colocar as vías do tren. Pasaron algunhas aventuras que recollemos neste libro que hoxe presentamos aquí, que se chama O Camiño de Nós. Este libro recompila as crónicas que nese mesmo ano, 1926 e 1927, un dos camiñantes, Xavier Pardo de Bedia, pois compuxo no xornal A Nosa Terra. Eses textos estiveron dormindo un longo sono nas páxinas das hemerotecas, mas este ano, por iniciativa de Luis González Tosar, pois quixemos reverdecelas, actualizalas e convertelas nun obxecto que, permitídeme, que como editor do que estou moi orgulloso. Grazas á colaboración, amparo e promoción da Deputación de Ourense, Aire Editorial puido compoñer este libro que, a máis dos textos de Xavier Pardo, conta co inestimable complemento das fotografías de Xulio Gil, que hoxe nos acompaña, das acuarelas de Isabel Seidel e dos debuxos de Miguel Robledo. Eu, como editor, quería que acompañasen as palabras de Xavier Pardo, máis os paratextos que preparou o editor Luis González Tosar, que estivesen tamén 3 figuras para darlles esa aparataxe gráfica, para converter esas crónicas que estaban nunha hemeroteca, convertelas neste libro. Quería que fosen 3 persoas moi vinculadas a Ourense. Xulio e Miguel son ourensáns de pro, e a propia Isabel, aínda que é alemá de nacemento, pois é veciña de Amoeiro, concretamente desde hai moitos anos, e ten 3 preciosos fillos ourensáns. Entón, nese sentido, estou moi orgulloso de que este proxecto sexa eminentemente ourensán, pensado na Iso dos Poetas, promovido pola Deputación de Ourense, editado en Allariz, que é onde é a Aire Editorial, e apoiado por estes outros autores dos que a beleza do seu traballo gráfico eu creo que están aquí moi ben reflectidos. Nada máis, o tempo é pouco, hai moito que festexar, hai moito que homenaxear. Simplemente invitarvos a que vos mergulledes nestas crónicas de Xavier Pardo Bedia. Veredes que son moi narrativas, que nos permiten imaginar como era Galicia de hai tantos anos, e camiñar por estas mesmas paraxes que moitas de vós paseades a diario, pois
coa fasquía que tiñan daquel tempo. E coas imaxes, pois un pouquiño, comparar as palabras de Xavier Pardo co aspecto que teñen hoxe en día. Nada máis, moitas grazas por vir e desfrutade moito do día. Como as nubes que impele o vento, e agora asombran e agora alegran os espazos inmensos do ceo. As imaxes de múltiples formas mestran as feituras de cores incerto. As ideas locas que eu teño, as imaxes de múltiples formas mestran as feituras de cores incerto. Agora asombran, agora aclaran o fondo sin fondo do meu pensamento. Antes de comezar coa entrega dos premios Insua dos Poetas 2020, quero facer un capítulo, quero meter outro capítulo de agradecementos. Como todos os anos, os galardóns que se van entregar están feitos por Acisclo Manzano, o que, unha vez máis, damoslle as gracias por colaborar e por facer estas magníficas pezas. Estás aí, non te vía. E por outra banda, como vos dicía ao principio, isto no lugar onde estamos agora reunidos, ou onde estades sentados, non sei se vendes perfectamente aquí, que hai unha lona. Aquí tiña que haber, pois algo un pouco máis axeito, por circunstancias non deu tempo de facer, aínda que sí que xemos poñer o lema que vai presidir este anfiteatro nos. Todas as forzas do espírito están connosco. Comezamos, pois, coa entrega de premios Fundación Insua dos Poetas 2020. Tiven un pequeno percance, confundín papéis e as actas destes premios quedaronme na casa e trouxen outra cousa, pero tentaremos facer o mellor que podamos estes premios. A xuntanza extraordinaria da Fundación para conceder estes premios deste ano estivo formada por Luis González Tosar, presidente da Fundación Insua dos Poetas, Domingo Manuel Calvelo Iglesias, vicepresidente, Xavier Castro Martínez, secretario, Celso Sánchez González, tesoureiro. Como vogais actuaron Gisela Barbeito desde Bos Aires, Antón Pulido, Acisclo Manzano, Xosé Ricardo Rodríguez, Anxo Lorenzo en representación da Consellería de Cultura e Turismo da Xunta de Galicia e Pablo Pérez en representación do presidente da Deputación de Ourense. Polo tanto, a categoría
Literatura, que é o primeiro premio que imos entregar, está outorgado á profesora Pilar García Negro. Pilar García Negro, profesora da Universidade da Coruña, escritora, feminista, sempre comprometida coa lingua e coa literatura, ten feito un montón de traballos ao longo da súa carreira, ademais de ter esa fase política na que sempre estivo ao lado das mulleres, entre outras moitas publicaciones, entre moitos congresos nacionales e internacionais sobre sociolingüística nos que ten participado, de literatura galega, de feminismo. Ten publicado varios estudos sobre Rosalía de Castro, sobre Pardo Bazán, Eduardo Blanco Amor, Carballo Calero, María Xosé Queizán ou Pilar Pallarés, entre outros. Así que recolle o premio a profesora Pilar García Negro e entrega o presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar. Presidente do Parlamento da Galiza, que coido que non está aquí físicamente, mas así mo anunciou e penso que estará in pectore. Conselleiro de Cultura e Turismo, presidente da Deputación Provincial de Ourense, secretario xeral de Política Lingüística, director xeral de Cultura, alcalde do Carballiño, presidente da Fundación Insua dos Poetas, e rógolles encarecidamente que se den por nomeados o resto de representantes públicos que aquí nos acompañan e honran este acto, que non figuran neste meu enunciado. Compañeiras e compañeiros premiados, amigas e amigos, é unha honra para min partillar con todas e todos vós este espazo e este tempo de homenaxe ao Grupo Nós e máis a Ricardo Carballo Calero. É-me moi grato tamén reencontrarme con vellos colegas de traballo parlamentar como Miguel Santalices e Manuel Baltar. O de vellos é simplesmente por sermos do século XX, sen maiores precisións. Non entraremos nelas. É-me moi grato tamén participar nunha celebración que fai certo o axioma clásico de que todas as artes son amigas, como amosa tamén que a cultura galega é plural e variada, tanto como o espléndido campo que aquí ou noutros moitos lugares da nosa nación nos acolle. Carballos, ameneiros, castiñeiros, nogueiras, maceiras, tamén toxos e silvas, e toda a vida que agariman, son un bon símbolo de convivio pacífico e fecundo, como o que debe rexer a cultura nacional, a cultura galega. Definir a cultura como plural é, sinxelamente, por a luz o seu epíteto, o seu atributo esencial. Estes premios ben o certifican e eu síntome moi afortunada por merecer a confianza de quen así o practica, como me congratulo de reencontrarme en terras ourensás e de estrear a miña asistencia a este foro de cultura viva e actuante. Porque esta terra, Ourense e as súas comarcas, ben se poden orgullar de ocuparen lugar senlleiro na nosa historia e na nosa cultura. Hai 100 anos, como xa recordaba o presidente da Fundación Insua dos Poetas, a Bella Aurea vía nacer a revista Nós, unha publicación de alta cultura, arredor da cal a Galiza despertou a súa verdadeira modernidade, a que olla para sí e desde ela para o mundo, en galego,
sen tutelas nen seguidismo acrítico, na continuación dunha historia patriótica que con tanto brío e valor estético encabezara unha muller no século XIX, Rosalía de Castro, cuxos poemas nos agasallaron o trío que acaba de intervir. Os artífices de nós son moito máis que servidores entregados de arte e de literatura. Son os artífices do nacionalismo galego contemporáneo, os herdeiros do espírito das Irmandades da Fala, os que colocan todos os seus talentos, como na parábola evangélica, ao servizo da Galiza e da súa significación cultural e política. Ambas dimensións son simbióticas, aliméntanse mutuamente, e nós temos a fortuna de sermos descendentes dunha xeración que integrou nomes imprescindíveis como os de Vicente Risco, Castelao, Otero Pedraio ou Cuevillas. Porque ser diferente é ser existente, como afirmaba Risco. E nas súas palabras, un pobo exixe, precisa, son palabras de Risco, unha suma de garantías para o desenvolvemento libre da súa vida, e a xustiza ordena que lle sexen prestadas esas garantías. Por iso, porque a Galiza existe, como proclamou un mozo estudante de 20 anos, chamado Ricardo Carballo Calero, porque o pobo galego existe, Castelao uniu en asociación inmellorável arte, literatura e acción política. Por iso, un xigante da literatura e da ciencia chamado Ramón Otero Pedraio nos entregou unha novelística, unha poesía, un teatro e unha investigación riquísima sobre nós, sobre a nosa xeografía, a nosa historia, a nosa arte. Por iso brillan como en ningún outro membro da súa xeración o nome e a obra de Ricardo Carballo Calero. Para el, a memoria histórica non foi só un dereito, senón un deber. Nunca padeceu complexo edípico. Nunca quixo matar os pais. Non só se formou aplicadamente ao abeiro daqueles mestres, senón que se propuxo concederlles o debido valor e ofrecernos a todos nós a información e a interpretación da súa obra, como testemunha privilexiada dunha produción escrita con letras de ouro na nosa contemporaneidade, produción a que el propio contribuiu para alén do seu traballo científico con obra literaria en todos os xéneros que serviu, poesía, teatro, narrativa. Un grande da nosa literatura, un grande da Galiza. Síntome moi honrada, reitero, de estar na terra de Clara Corral, de Filomena Dato, de Áurea Rodríguez, de Antón Lousada Dieguez, de Eduardo Blanco Amor, de Alexandre Bóveda, de Bencho Sei, de Dora e de Pura Vázquez, de Celso Emilio Ferreiro, de Antón Tobar, de Olimpia Valencia, da Coral de Ruada, de Faustino Santalices, de Antonia Ferrín, de Olga Gallego, de Xaime Quesada, de Buciños, de Carmen Lejísima, de Acisclo Manzano, de Manuel Gallego, de Antón Failde, de Carlos Casares, de Vitoria Carballo Calero Ramos, de Felipe Senén, de Cesario Sánchez Iglesias, de Vieito Iglesias. E rógolles, por favor, que non interpreten isto como un inventario, senón como unha simples escolma. Non quero alongala máis. De tantas personalidades máis de que se nutre a nosa identidade colectiva. Amigas e amigos, para moitos veciños de Madrid, Quevedo ou Goya son estacións de metro. Pouco importa esta deficiencia cultural se reparamos en como sobrancean para eles outros moitos garantes de identidade. Abonda con todas as institucións do Estado, co Real Madrid ou co Corte Inglés, para esa identidade sentirse forte e segura. A nós
galegas e galegos, vainos a vida en coñecermos a nosa historia cultural e quen a construíu, porque ela é pasaxe certa para sabermos quen somos, a que temos dereito e que deberes colectivos nos comprometen. A historia, en fin, como aval do futuro que merecemos, como todos os povos do mundo. Pido permiso ao poeta para me apropiar duns seus versos lapidarios, que din así: e aquelas sabias palabras fóronse repetindo por todos os lugares, cruzaron como frechas as torres e avenidas, molláronse coa mesma chuvia campesina agardada desde sempre e fundíronse en bronce puro cun molde e forma que vos deixo. O poeta chámase Luís González Tosar e é a alma mater deste lugar ao que lle desexo longa vida e actividade, porque iso será garantía de boa aventura para o noso sentimento e o noso pensamento galego, porque este anaco de terra galega é hoxe representación da Galiza viva e con futuro que todos arelamos. Amigas e amigos, permitídeme, antes de finalizar, que exprese as miñas saudades e renda tributo de memoria agradecida a dous galegos que xa non están connosco, físicamente, e que tanto amaron esta terra e a Galiza toda. Vitorino Núñez, que nos deixou hai xa 10 anos, e Bautista Álvarez, hai 3 anos. Na súa recordación e no ronchel do seu exemplo, quero eu seguir a edificar unha morada onde todas as estancias nos devolvan espellos dignos de nós, tal e como me aprendeu o meu admirado mestre Ricardo Carballo Calero. Excúsome, amigas e amigos, por ter ocupado demasiadamente o voso tempo e agradezovos inmenso a vosa atención. Obrigada de corazón a todas e a todos vos. Continuamos cos premios. Premio na categoría audiovisual a Cineclube Carballiño, un cineclube creado no ano 1969, que foi dos primeiros e que segue pervivindo grazas a un grupo de cinéfilos e cinéfilas que con entusiasmo e con moi poucos recursos axudaron a sentar as bases dunha cultura e dunha industria audiovisual inexistente hai medio século que hoxe florece en Galicia. Recolle o premio Ricardo Paz, entrega o director xeral de Políticas Culturais, Anxo Lorenzo. Se empeza co primeiro paso, non? Fai 50 anos, ora xa fai 51, pois hubo un grupo de xente no Carballiño que deu o primeiro paso para que hoxe poidéramos estar aquí recollendo este premio. Polo camiño houve moita xente que seguiu dando pasos para chegar aquí, non? Nos recollemos o premio, en realidade, un pouco en nome de todas esas dúcias e dúcias de personas que en todos estes anos adicaron un pouco do seu esforzo e do seu traballo a que existira un cineclub, non? Esperamos poder continuar e que dentro de outros anos outros o recollan por nós. Moitas grazas. Para a cantautora e compositora María Xosé Silvar, artísticamente coñecida como SES, caracterizada polas súas valentes mensaxes e pola súa defensa do noso idioma propio, que desde variados estilos musicais tense situado na vanguarda da música galega pola súa calidade e por ter conectado coas xeracións dos máis novos. Ven de publicar en febreiro deste ano o seu último traballo. Estamos escoitándolo e desesaxos de escoitala en directo. Recolle o premio María Xosé Silvar, SES. Entrega o alcalde do Carballiño, don Francisco Zumega.
resposta por que cantas en galego, non? Unha pregunta que para min erróneamente legitímase respostándose. Eu nunca respostei, de feito enfádame bastante esa pregunta, pero creo que a mellor resposta que se deu nunca a esa pregunta, como non, dou na Xurxo Souto, que igual que Castelao, a unha, e como moi ben acaba de decir a miña admiradísima Pilar, actitude crítica, vontade científica e retranca. Cando lle preguntaron a Xurxo Souto por que os diplomáticos de Monte Alto cantaban en galego, el contestou por razóns estrictamente comerciais. Eu, directamente, das últimas entrevistas que me fixeron cando fun a España, a Madrid, dixeronme que por que cantaba en galego, e dixenlles, xa non che vou a dicer, non che vou a preguntar a ti ou non che vou dicir a ti que consideraría John Lennon se ti lle preguntaras por que canta en inglés, pensaría que che falta unha pataca po quilo. Tampouco che vou a preguntar por que non lle preguntas a Russian Red, que é de Segovia e come cochinillos domingos, por que canta en inglés. Vouche preguntar algo moito máis interesante, e é se ti serías capaz de comezar unha entrevista a Fermín Muguruza preguntándolle por que canta en vasco. Probablemente non te atreverías porque eles conseguiron unha cousa que non conseguimos nós, que foi respecto. E conseguiron con asertividade e con vehemencia. E non con servilismo. Ninguén ten que agradecerme a min que eu cante en galego. Porque, de feito, a maioría das persoas que cantan en galego, incluso eu mesma, se cantáramos en español, probablemente non teríamos nin a metade de recoñecemento, nin a metade de bagaxe, nin a metade de concertos, nin a metade de público. E isto non creo que sexa unha opinión, creo que desgraciadamente é un dato. Creo que máis ben nós debemos agradecer a ela moitas cousas. Temos unha lingua que en 30 anos vai ser unha lingua de vellos e que probablemente en 50 anos falecerá. Estudos lingüísticos din que morren un promedio de 14 linguas anualmente. E a nosa, por desgracia, é unha das que vai en vías de extinción. Eu non canto en galego porque estea en vías de extinción, nin canto en galego porque me vai a dar unha xunta a ninguén, nin canto en galego porque non contemplo outra cousa. E non contemplo outra cousa, unha vez dime conta, estaba vendo unha película, outro día decía yo a miña parella, unha vez vi unha película que me recomendo, chamase Hunger, de 2008, en que se fala da vida realmente dos últimos anos que pasou en prisión Bobby Sands, que é o líder histórico, un dos líderes históricos do IRA. E durante a segunda folga de fame que os presos políticos do IRA protagonizaron despois de que Margaret Thatcher nos anos 80 lle retirara o estatus de preso político, que foi cando xa morreron 30 deles de inanición, un dos sacerdotes lle pregunta a Bobby Sands na prisión por que non deixan iso xa, porque ela os iba a deixar morrer, estaba claro que os iba a deixar morrer, como así foi. E entón o cura pregunta a Bobby Sands e dille, pero ti non sabes que vos vai deixar morrer, que a ela lle dades igual, queres ser unha camiseta máis, queres ser un póster máis, queres ser un mártir máis, nunha taberna, nun pub. E el di, no, pero sabes o que me pasa? Pásame que hai moita xente que non ten nada seguro nesta vida. De feito, hai moi poucas cousas as que ancorarse na vida, nas que anclarse, non? Moi poucas cousas que temos absolutamente seguras. E eu teño esta, segura. E entón eu pensei, ostra, iso é o que me pasa a mí. Casi non sei nada, non? Son socrática completamente, como supoño que a maioría das persoas o somos. Pero eso sei, non? Sei que é o meu deber, como di Pilar, pero que é o meu dereito humano poder ser e vivir na miña lingua. Que a miña lingua non hai que achacarlle, que non se poida, que non triunfes máis ou que non podas sair máis. Edith Piaf, Miriam Makeba, Rammstein, Gianna Nannini, son cantantes universais e históricos que triunfaron en todo o mundo sin cantar ninguna lingua hexemónica, sin cantar en español, sin cantar en inglés, cantando nas súas linguas que eran única e exclusivamente faladas nos seus lugares de orixe. Por lo tanto, non hai linguas pequenas, sino falta de talento. E creo que a miña é unha lingua suficientemente válida como para facer o que sexa. E, ademais, por desgraza, ten unha historia de sufrimento que nos dota de unha
melancolía ás veces, pero tamén de unha forza férrea contra vento e marea que fai que emocionemos non só aquí, sino na outra beira do Atlántico e en calqueira lugar do mundo. E eu non quero, aínda que, por suposto, agradezo moitísimo o premio a todas vos e a todos vos, que ninguén me agradeza nin me homenaxea a min por falar a miña lingua. Eu agradezolle a miña lingua que me dea un motivo para vivir, agradezolle a lingua galega que me dea unha identidade colectiva e individual que me permite vivir con moitísimo máis entereza e espero estar á súa altura, á altura da miña lingua. Moitas gracias. A Asociación pola Liberdade Afectiva e Sexual da Coruña, asociación que ven dunha extinta antiga asociación chamada Milomes. En 2010 comenzaron a súa actividade como Asociación pola Liberdade Afectiva e Sexual da Coruña, cariñosamente chamada ALAS, que ademais é moi sonoro. Veñen traballando arreo precisamente para que toda a xente, que todos os grupos minoritarios e todos os que necesitan axuda podan tela. Coordinan o observatorio na Coruña, un observatorio do que falará despois o seu secretario, que virá a recoller o premio, e, sobre todo, encántame porque fan unha labor didáctica, moi didáctica. Van polos colexios, polos institutos, dan charlas e sei de boa tinta, ademais de primeira man, que rapazas e rapaces están encantados e acollen con moi boa gana estas charlas. Recolle o premio Carlos Tilbe, o secretario da Asociación pola Liberdade Afectiva e Sexual da Coruña. Entrega o premio o deputado de Cooperación da Deputación de Ourense, Pablo Pérez Pérez. Todes, estamos moi ledos de estar aquí hoxe. A verdade é que somos unha asociación que, aínda que vimos dun colectivo anterior, somos moi novos, cumplimos este ano 10 anos. Entón, quero empezar dando as gracias á Fundación Iso dos Poetas, á Deputación de Ourense, por organizar en este acto, por darnos o premio. Quería falar un poquinho do observatorio. Somos unha organización, un servizo local, pero a verdade é que estamos medrando, estamos cada vez chegando a máis centros, máis concellos, cada vez somos un poquinho máis grandes e tentamos facer o mellor que podemos. Tamén quería, non quero esquecerme de agradecer a labor aos nosos socios fundadores que están hoxe aquí comigo, Fito, Damián, Mau e Migui, e tamén o noso técnico do Observatorio, Óscar Rodríguez. Por último, tamén quero agradecer a todas as voluntarias e voluntarios, as socias, socios e socies da nosa asociación, o increíble traballo que fan e as cargas que a veces soportan para poder chegar a institutos, a centros educativos, coas dificultades que a veces atopamos, que parece que falar de liberdade, de diversidade, está case mal visto. Entón, moitísimas gracias a todos e todas e todes por estar aquí, e enhoraboa por o traballo que facedes. Moitas gracias. Muller fantástica, a verdade. Regina Hayas. Ela é presidenta dunha asociación en Río de Janeiro, no Río de Janeiro, que se chama Asociación Recreio dos Anciãos. Unha asociación que foi creada no ano 1940 por un pontevedrés chamado Manuel Barreiro Cabanelas, unha asociación que atende ás persoas maiores e atende aos emigrantes galegos que non poden coidar por sí mesmos. Teñen, entre outras cousas, financiación de diferentes entidades. Tamén está financiada pola Dirección Xeral de Emigración, aínda que non é moito, reivindicamos tamén que fan falta este tipo de iniciativas e darlle tamén entidade a estas iniciativas.
eles dedican todos os seus esforzos e todos eses cartos para darlles a estes nosos maiores que están na migración, medicinas, atención, enfermerías, comidas, de todo. Recolle o premio Regina Hayas, entrega ao secretario xeral de Migración, Antonio Rodríguez Miranda. Senhor Presidente da Diputação de Ourense, Senhor Conselheiro de Cultura e Turismo da Xunta em funções, Senhor Conselheiro de Medio Rural em funções, Deputado electo António Rodrigues Miranda, Senhor Alcalde de Carballinho, demais autoridades presentes, amigas e amigos. É para mim um verdadeiro prazer e imensa honra estar aqui nesta maravilhosa terra do Carballinho. Como galega, nascida em Santa Comba, província da Corunha, fui para o Brasil, Rio de Janeiro, com a minha mãe e o meu irmão, aqui presente, no ano 1959, para juntar-nos com meu pai, que já se atopava ali. Com apenas 9 anos, iniciei a viagem cara à imigração. Parti com a grande ilusão, porque pensava que no Brasil o chão estava cheio de dinheiro e bastava só com agachar-se e colhê-lo. Ao pisar naquela terra por primeira vez, já compreendi que a realidade não tinha nada a ver com a ledícia e a ilusão de uma nena. Com o transcorrer dos anos, assumi os feitos. A imigração à América não sorriu para todos por igual. Tive 2 caras. Na primeira, atopamos pessoas que, sem grande formação, foram capazes de empreender e triunfar num país que os acolheu com os braços abertos. Hoje, é uma realidade que os galegos contribuíram ao desenvolvimento e bem-estar da cidade do Rio de Janeiro, que um dia foi capital do Brasil. Como exemplo, sublinhar que os 50% da rede hoteleira de Rio pertence a galegos, na sua grande maioria de Santa Comba, a minha terra. Na segunda, aquelas pessoas que, mesmo entregando-se em corpo e em alma a um trabalho assalariado, não conseguiram fazer as Américas. Como presidenta da residência Santiago Apóstolo, desde 2010, são esses compatriotas os que têm toda a minha prioridade, assim como a dos meus colaboradores. A residência, ainda que eu prefiro chamá-la a nossa casa, conta com 200 habitações individuais com banho, pero também com teatro, sala de fisioterapia, biblioteca, perruqueria, sala de odontologia, piscina, sauna, etc. As instalações foram melhorando ao longo dos anos para oferecer-lhe uma acolhedora estância aos residentes. Atualmente, temos ali na residência 170 pessoas vivendo, dos quais 32 são galegos. O Recreio, ainda que é uma residência privada, também acolhe os galegos sem recursos. Tenho a certeza de que os galegos que carecem de recursos sentem vergonha de não ter como sobreviver e, por isso, a maioria das vezes, vemos-nos obrigados a convencê-los para entrar na residência. Sentimos-nos orgulhosos de poder dizer que no Rio de Janeiro não se atopa um só galego na rua. A nossa residência sempre mantém as suas portas abertas para recebê-los nas melhores condições. O nosso objetivo é procurar-lhe uma atenção adequada, pero, sobretudo, dar-lhes esse carinho que necessitam para superar uma época difícil e poder viver ali com conforto e dignidade. Quero, neste entre, ressaltar o importante trabalho e apoio que recebemos por parte da Xunta de Galícia e por empresários galegos que confiam no nosso trabalho e que também nos ajudam em época de obras. Permite-me que nomeie António Rodrigues Miranda, o nosso amigo, não só pelas ajudas recebidas, senão também pela proximidade, atenção, carinho e entrega incansável com a que atende aos emigrantes. Galícia
um dia terra de imigrantes e hoje NAI que os acolhe novamente. Pode sentir-se satisfeita, já que não há no mundo quem mire e cuide tanto pelo seu imigrante como a Xunta de Galícia. Em nome dos galegos da diáspora, o nosso agradecimento é os nossos parabéns. Remato agradecendo de todo o coração este prêmio tão importante para mim e que, sem dúvida, me anima a seguir trabalhando para os nossos compatriotas mais desfavorecidos. Premio na categoría Comunicación a Xosé Manuel Piñeiro. Estamos encantados de ter hoxe con nós a Xosé Manuel Piñeiro, ourensán, de Allariz, cunha vocación artística que agromou nel sendo moi novo, que ten demostrado, a base do seu ininterrompido traballo como comunicador, unha extraordinaria conexión en lingua galega co público, nomeadamente desde a Radio e a Televisión de Galicia, desde o ano 1999 hasta o ano 2005, se non me equivoco. Todos disfrutamos e coñecemos o Supermartes, así que sigue traballando, a traballar na radio, na televisión, desde o ano 2011 está presentando o programa Bamboleo. Xosé Manuel Piñeiro recolle o premio, entrega o Conselleiro de Cultura e Turismo, don Román Rodríguez. Moitísimas gracias, conselleiro, gracias a todas e a todos. Podedes creerme que estou infinitamente máis nervioso que hai 15 días recibindo a medalla Castelao, que foi un dos momentos máis emocionantes da miña vida. Hoxe tamén o é. E é moi importante porque é en Ourense. E é un acto dos que nos gusta chamar da ourensanía, querido Luís. Gracias á Fundación Inso dos Poetas por concederme este premio e gracias a todas e todos os que ao longo de 28 anos que levo de carreira profesional de cara ao gran público fostes entendendo o que había detrás dun tipo que regalaba coches cada martes. Todo empezou en Ourense. E isto sábeno moi ben pois as xentes de Ourense capital e, por suposto, da provincia. Eu son de Allariz. Escribí outro día en La Región, e xa non me esquezo de agradecerlle infinitamente que me permita tamén desde hai 25 anos escribir o que me pete, o que me pareza, en galego, por suposto. E decía... Estou moi nervioso, créeme, pero... Dicía que para os ourensáns é moi fácil entenderme. Para os de fora de Ourense folles un pouco máis complicado. De feito, non foron poucas as veces que precisei dun empurrón de ourensanía para continuar a carreira, porque os de fora de Ourense seguían sin entender o que había detrás dese primeiro rapaz e despois xa un señor maior, que ao fin e ao cabo eu xa son un señor maior. E todo empezou cantando a Celso Emilio, e cantando a Tobar, e cantando a Blanco Amor Luís cando ninguén lle cantaba. Eu recordo un acto no Ateneo de Ourense no que debíamos estar como 15 persoas. Eu atrevínme a compoñer unha canción que perdín, desgraciadamente, pero que compuxen para ese acto. E cantei a Tobar cando Tobar, bueno, pois era de unhas grandes minorías, por suposto, os poetas de Celanova, e atrevínme a emular un chisquiño os que eu admiraba, que non eran outros que Miro Casabella, Benedito, Viviano, Quintas Canella, en fin, todos os que compuñan Voces Ceibes, Fuxan os ventos, o Seca Afonso, canto cantei do Seca Afonso. Agora sorpréndense cando canto o Millo Verde, digo, coño, se o Millo Verde cantaba eu no ano 75 e incluso antes, non? E digo que non se entendía fora porque cantas veces, non é momento de queixas nin de reivindicar nada, pero cantas veces tiven que ler
ou escoitar aquelo de Piñeiro e sus chicas, Piñeiro e sus azafatas en plan despectivo, máis ou menos. Na época dos supermartes que Xavier era desde o 92, e eu decía, vale, pero este país necesita que o formen, que o informen, pero tamén que o divirtan, e que o divirtan no noso idioma, que o divirtan en galego. Eu tive a inmensa fortuna de que me chamasen, bueno, pois a tratar de divertir, eu creo que honestamente, a unha parte do pobo galego que vía a Televisión de Galicia. Está ali un dos coches da Televisión de Galicia e eu pensaba hai un momentiño vendo, e escribino tamén hai uns días, o importante que foi a Televisión de Galicia para o idioma. Os meus pais, o ferreiro de Vilaboa e a costureira de Roimelo, trataban de falarnos en castelán aos fillos como vos ocurriu a maioría de vos seguramente, non? Entre eles, evidentemente, somente se falaba galego. Cando chegou a Televisión de Galicia, o idioma oficial da Casa da Rosiña foi o galego, porque se sentiron orgullosos do idioma. Os debuxos animados que tanto lle gustaban a meu pai, ou as películas, ou os políticos, ou a xente que eles consideraban importante, falaban en galego, e falabanlle a través da Televisión de Galicia. Por iso eu sempre digo, cando alguén cuestiona, eu que sei, desde, como falaba desa hai un momentiño, desde Madrid, ou de non nos entenden, non, decían aquelo de que hai que... Para que gastar en televisións autonómicas se hai cousas máis importantes? Seguramente sí que hai cousas máis importantes, pero esa é unha cousa importantísima, importantísima. Defender os nosos medios públicos de comunicación, fundamental, fundamental. E eu quero agradecerle á Televisión de Galicia que me teña esperado, e sobre todo nestes últimos 2 anos, que, bueno, pois o mieloma quixo acompañarme, teño que decirvos que análisis recientes desta semana dime que estou estupendamente, co cal, eso creo que é a mellor noticia. E a Televisión de Galicia e a produtora CTV e a Radio Galega e o xornal La Región pois quixeron agardar por min para que volvera. E por eso estou hoxe aquí con este discurso desenfiado, pero que non o traigo nin escrito, porque non me parecía... O sea, eu creo que tiña que falar co corazón e falarlle a este auditorio maravilloso. Escribí outro día que eu era dos que cantaba, dábame igual para todo un instituto de Verín, como na tua alcaldía, alcalde, aquí no Carballiño, eu creo que cantei para 15 persoas, e na Casa da Xuventude de Ourense debín bater o récord de actuar para 8. Pero eu era como se estuvera en Castrelos, en Vigo, daba igual. Eu cada vez que aporreaba a guitarra e cantaba aquelo de Os vampiros, por exemplo, do Seca Afonso, ou calquer poema, non sei, ou Digo Vietnam e basta, de Celso Emilio, que pedazo de poema para min xa era maravilloso. Como maravilloso seguirá sendo, bueno, pois o continuar co traballo. Hombre, acabo de ler as audiencias que me chegaron. Permitime, Pilar, que foi un discurso maravilloso, nun momentiño mirar o teléfono para ver se me chegara a audiencia donte do Bamboleo, e fomos líderes indiscutibles e a mellor audiencia de toda a tempada, co cal hoxe estou máis feliz aínda, se cabe. Discurso precioso, por certo, e alégrome de ter ao meu lado a SES, que creo que é a artista galega que aínda nunca tuven o prazer de presentar, pero que agardo facelo en calquera momento. Gracias de corazón, gracias Manuel, gracias á Deputación de Ourense, sempre hubo aí un apoio tamén importante, e a Fundación Inso dos Poetas nesta festa da palabra. Eu non sei facer outra cousa máis que falar. Procuro nunca ser un falabarato, aínda que ás veces me dedique a regalar coches. Os que me queren coñecer sempre saben ler entre liñas e mando moita mensaxe de Noso Señor. Eso a veces costoume máis dun disgusto, pero sigo aquí. Moi bons días, moitísimas gracias. Pois co murmurio desta auga
a auga do Aloumiño. Xa pechamos estes premios, estes 7 premios que todos os anos damos. Por certo, 7 premios, porque temos aquí detrás 7 carballas. Inicialmente o premio chamause Premio Inso dos Poetas 7 Carballas. Parecenos un pouco longo, bueno, pois por cuestións lóxicas decidimos nomealo como a nosa fundación, pero elas que presiden este anfiteatro son as culpables destes premios en parte. O 7º premio é un premio especial. Non podemos obviar todo o que está pasando hoxe en día, todo o que estamos a vivir, estas distancias de seguridade, estas máscaras na cara, esta seguridade, non podemos obvialo. Houve moitísima e hai moitísima xente que está traballando tanto polos enfermos e enfermas de COVID-19 como por atallalo. Por eso hoxe queremos dar este premio especial Inso a dos Poetas ao traballo sociosanitario de enfermos de COVID, ás traballadoras e traballadores, nomedamente, sanitarios da Residencia Integrada dos Milagros en Baños de Molgas, que atenderon desde o pasado marzo hasta casi finais de maio a moitísimas persoas enfermas de COVID. Son un colectivo de profesionais de atención primaria hospitalaria dos Sergas, o que se sumaron os residentes do 4º curso de Medicina Familiar Comunitaria que remataban naquela altura a súa formación especializada. Recoñecemento e gratitude extensivo a todo o personal sanitario ou non dos centros de saúde, dos puntos de atención continuada, de hospitais, de residencias e centros sociosanitarios da provincia de Ourense que loitaron e que seguen a loitar expoñendo a súa propia vida con abnegación e eficacia en durísimas condicións para conter unha pandemia que aínda non conseguimos derrotar. É por iso que este premio recollerao Álvaro de Castro, médico, Ana Gómez, enfermeira, Laura Gómez, médico de familia, que ademais é unha das residentes que cursaba o último ano do que falaba. Entrega o premio o conselleiro de Medio Rural, José González. Boa tarde a todos, a todas. Minutos de emoción e segundos agora para dedicarlle, se me permiten, coa xenerosidade deste auditorio nos, as vítimas, que tamén, pois, pese a que non están xa con nosotros, marcharon a outro tipo de emigración, e os seus familiares, pero bueno, temos un obrigado recordo para elas. Ese é o primeiro recordo. Moitas gracias. Ahora agradecementos tamén, por suposto, ao profesor Luís González Tosar, a xenerosidade do patronato da Insua dos Poetas, as autoridades, por suposto, que xa teñen sido nomeadas por outros compañeiros, particularmente tamén o compañeiro médico Celso Sánchez, que é membro do patroato da Insua dos Poetas. E, por suposto, tamén eu penso que falo tamén con todos os compañeiros que traballaron en Baños de Molgas para as nosas familias. Eu xe conto coas miñas dúas fillas, as que pois tamén se lles negou bastante tempo ao longo de 2 ou 3 meses non que traballamos na Residencia Integrada de Baños de Molgas, e que, bueno, non é por un problema de egoísmo, non foi por un problema de egoísmo, foi por un problema de vocación. A vocación tanto de médicos, de auxiliares de enfermería, de celadores, de enfermeiros, é algo que non o mide a política, é algo que sae dun, e isto témolo que aprender todos e todas. Definitivamente decidimos dar un paso adiante alá polo mes de marzo, a finales de marzo, na derradeira semana de marzo, cando as cifras da pandemia, pois todos sabemos cales eran, non? Dimos un paso adiante polos nosos maiores para que eles non deran un paso hacia atrás.
E o que é máis importante, para que non deran un paso hacia atrás en soidade. Porque non? Claro que foron acompañados. Tuveron servicios sanitarios 24 horas o día na residencia integrada Baños de Molgas, así mesmo tamén na de Piñor. E sempre cun traballo en equipo. Isto non é un premio que recolle Álvaro de Castro, para nada, un médico máis, de moitos en atención primaria ou de moitos en hospitalaria que deron a cara. Isto é un traballo, é un premio, un recoñecemento que recollen moitos, todos os sanitarios que desenvolvemos o noso traballo na provincia de Ourense, e, bueno, centrado agora no que é a residencia integrada de Baños de Molgas, vale? É como se fora un asinécdo, que é dicir, coller unha parte, un todo por unha parte, non? Vamos coller a parte polo todo. O equipo, pois o equipo, Ana Gómez, de enfermeira, Laura Sánchez, unha dignísima representante da promoción de MIR, que foron unos valientes, os MIRes médicos en formación, foron uns auténticos valientes ao afrontar un período de incertidume. O mesmo período de incertidume que temos arestora, nin máis nin menos. E seguramente o mesmo período de incertidume, con certa avantaxe no manexo e a experiencia de ter, pois eso, afrontado unha enfermidade que cambia. Isto non é un auditorio precioso, pero un auditorio con cambios porque todos estamos con mascarillas, porque todos temos que guardar nas distancias de seguridade e porque a todos nos une unha cousa, eu penso aquí. Independientemente que sexa un recoñecemento de vos a nós e tamén de nós a vos, hai algo que sí que nos une e que nos ten que unir para os próximos meses, que é a prudencia. A prudencia. E non quero ser o agorero dunha festa, da festa da palabra. O que estamos a falar agora son verbas, son palabras. Pero desde logo sei unha palabra que creo que vai ser necesaria nos próximos meses, sin lugar a dúbidas, vai ser a prudencia. Eu quero volver a resaltar, non é soberbia, fixemos un traballón. Fixemos un traballón, e non é soberbia. Algún día na historia da medicina ou na historia da nosa sanidade se saberá o que foi afrontar a tensión e a incertidume dunhos días que toreábamos con 900 e con 600 mortos ao día. E dar un paso adiante así implicaba non só chorar ao principio e ter náuseas. Implicaba moitas emocións controvertidas. E despois viñeron os meses e as semanas de ledicia, dunha ledicia contida, pero sempre o albergue da prudencia, insisto. Vou rematar, que non me quero estender máis. Pois eso, agradecendo, insisto, o padroado da Insua dos Poetas, este recoñecemento, para a min gustame chamarlle a residencia integrada de Baños de Molgas, non dos milagres, porque os sanitarios non facemos milagres. E despídome cunha frase de colleita propia. Eu creo que dende a experiencia do pasado, coa prudencia que nós teñamos agora, pois esas dúas cousas teñenos que servir para ter unhas boas liñas de actuación neste futuro que nos espera, en próximos meses e en próximas semanas. Moitas gracias, saúde e terra, compañeiros e compañeiras. Benvidos todos a este espazo de liberdade, a este espazo de concordia, a este espazo que pouco a pouco, grazas fundamentalmente ao traballo de Luís e o apoio de Diputación, Consellerías e cantidad de fundacións, pois fomos creando e creo, sinceramente, que vale a pena ese esforzo, Luís. Sei dos sinsabores do día a día, sei a veces o que nos machaca a cabeza para que lle sigamos o... Pero, Luís, de verdad que vale a pena. Moitas grazas e a seguir traballando. Todos e a todas, 100 anos despois da primeira edición da revista Nós, aínda moitos galegos e galegas siguen o percorrido que marcou algún dos seus fundadores, de Otero Pedrallo, de Vicente Risco ou de Florentino López Cuevillas, que por mor
de buscar esa universalidade foron quen, nalgún momento da súa vida, de renunciar á súa esencia, á galeguidade, pero que logo das experiencias e sobre todo dos viaxes retomaron esa esencia, esa galeguidade. Quizáis o mellor representante no eido literario foi o protagonista de Arredor de sí, pero, como decía, moitos galegos e galegas seguiron ese camiño. E foi, sin ningunha dúbida, a nosa lingua, a nosa cultura, a nosa literatura, pero tamén a nosa paisaxe e o noso territorio. E ese paisaxe e ese territorio ven moi ligado á Consellería do Medio Rural e a moitos dos proxectos que hoxe estamos a facer, tratando de recuperar o noso territorio, ligando tamén a esa etnografía, a ese territorio, a esas aldeas que queremos todos desenvolver. Falo dos proxectos das aldeas modelo, dos polígonos agrogandeiros e forestais, do programa de recuperación de soutos tradicionais, tamén da protección das frondosas, en definitiva, todos os proxectos que pretenden desenvolver actividade económica ligada sempre á calidade como un recoñecemento tamén da nosa galeguidade. Eu me sinto hoxe moi satisfeito de estar aquí na Insua dos Poetas, xa anunciou antes Luís, nós tamén, xunto coa Consellería de Cultura e a Diputación de Ourense, vamos a colaborar na Insua o próximo ano para ese desenvolvemento artístico dos 6 poemas de Federico García Lorca, pero tamén no que se refire a todo este espacio rural moi ligado ao noso ámbito tradicional, co traballo referido ás especies arbóreas, nas que vamos tamén a colaborar, como digo, para facer unha ordenación deste espazo tan ligado á cultura e á tradición galega. Sen máis, eu quero convidarvos a todos que estemos presentes na próxima edición da Festa da Palabra na Insua dos Poetas, dende logo, sin mascarillas, e xa espero nunha situación de normalidade, sempre coa prudencia que decía antes o doutor. Moitas grazas. Bueno, bons días. Levamos xa 12 anos xuntándonos aquí neste fantástico sitio que ano a ano vai millorando para reunirnos. Nos juntamos chamados fundamentalmente polo Che, por Luís González Tosar, e levamos 12 anos recoñecendo o mellor de nós, a nosa lingua, a nosa cultura e tamén en certa medida a nosa forma de ser. Nos juntamos, a verdade, que persoas moi diferentes, algúns repetitivos ao longo destos anos, pero persoas moi diferentes. Persoas de diferentes ideoloxías políticas, persoas pertencentes a diferentes institucións, a diferentes colectivos vencellados coa nosa cultura, persoas que teñen diferentes formas de entender o que é a creatividade, sexa no mundo literario, sexa no mundo pictórico, sexa no mundo das artes audiovisuais. E este acto, pese a que é moi caluroso, suele ser moi caluroso todos os anos, pois está consolidándose como un acto que pon a cultura e pon o papel da cultura pois nun lugar moi significativo polo que é, polo que sirve. E é que é un acto que vertebra, que potencia, pon en evidencia o papel que ten a cultura para a vertebración, para a cohesión das xentes, para a cohesión das persoas, e en certa medida reflexa como somos os galegos e reflexa o que é a nosa cultura. Unha cultura que é integradora, que xera cidadanía, que non exclúe a ninguén, ao contrario, que busca integrarnos a todos, que se basea no respeto, que se basea en entender o outro, en respetar o outro, unha cultura da cual estamos tremendamente orgullosos, cun sano orgullo, pero un orgullo que non desprecia nunca a ninguén, nin se pon por riba de ninguén. Como dicíamos, nos últimos anos isto foi mellorando notablemente, e se todas as eleccións foron importantes, na miña opinión, e é unha opinión, quizás esta 12ª edición sexa a máis necesaria e a máis importante dende que se fundou, e quizás das máis importantes nos seguintes anos que seguramente virán. Na miña opinión, por 3 motivos.
O primeiro é que estamos aquí celebrando, e non é unha cuestión menor. O máis fácil, o máis cómodo, o menos responsable, quizás fose pois non facelo. Ninguén lle parecería mal que hoxe cada un de nós estivese pois na súa casa ou ca súa familia ou cos seus amigos. Pero facelo, celebrar este acto, no fondo, é un acto pois de valentía e é un acto de coraxe. Non cabe dúbida, non cabe ninguna dúbida que a situación actual é tremendamente complexa. Que efectivamente, o decía o doctor moi ben, estamos vencendo a batalla, pero quedan algunha guerra de guerrillas por aí xorta que temos que estar preparados para facerlle frente, non? Pero temos que vivir, temos que manter a nosa vida cotidiana, temos que seguir mirando para adiante, temos que ser conscientes de que temos que convivir cunha situación que a ninguén nos gusta, pero que temos que facera, non cabe outra. E, en vez de que na melancolía, en vez de que no fácil que sería renunciar a facer o que nos gusta, compartir momentos cos amigos, con compañeiros, estar en convivencia, divertirnos tamén, en certa medida, pois estamos aquí cumprindo unhas estrictas normas que nos mandan as autoridades sanitarias e facendo porque, no fondo, confiamos no país e confiamos na forma que temos, na necesidade que temos agora, pois de seguir facendo as cousas dun xeito diferente, pero non renunciar a faceras. O segundo é por os premiados. Todos os anos, pois as persoas premiadas son tremendamente dignas e tremendamente meritorias por o seu traballo. E aquí tamén o é. Creo que este ano a nómina de persoas que foron galardoadas, colectivos, persoas individuais de diferentes ámbitos, pois creo que está moi acaído, foi moi ben escollido e certamente pois merecen todos os parabéns, por suposto, deste auditorio e por suposto de toda Galicia. E o terceiro é por o paraguas que nos trae aquí. Todos os anos hai unha dedicatoria específica para unhos persoeiros, para unhos intelectuais, e este ano o facemos, así debería ser, a unha xeración, a xeración nós. Fai 100 anos se publicou o famoso número 1 desta revista aquí en Ourense. Pero máis alá deste fito concreto, o realmente importante, e xa se dixo aquí, é a importancia que tivo esta xeración de intelectuais moi variados, moi diferentes, que compartían moitas cousas e diverxían tamén en outras moitas, pois é o facernos sentir orgullosos do que somos. E para sentirnos orgullosos do que somos, temos que coñecernos, temos que saber quen somos, onde viñemos, coñecer a nosa historia, a nosa xeografía, a nosa etnografía, a nosa musicoloxía. E iso foi precisamente o que fixo esta xeración, que foi un eslabón máis da importancia que tivo o coñecemento, e ten o coñecemento para sentirnos pois un pobo como somos os galegos. As Irmandades da Fada, a xeración Nós, o Seminario de Estudios Galegos, con arte e baixos ao longo destos 100 anos e das últimas décadas, pois foron quen de facernos sentir o que somos, galegos, nin millores nin peores que ninguén. Un pobo cunha cultura propia, cunha lingua propia, cunhas ganas de ver e identificar o mundo, que temos raíces profundas, derivadas destas semillas ou de semillas, como puedo plantado a xeración Nós, que mira para adiante, pero mira con seguridade no seu presente, e mira tamén para o futuro con ganas e con ilusión. Un pobo libre, un pobo que sabemos o que queremos, e un pobo que estamos tremendamente orgullosos do que somos, porque se non o somos, se non estamos orgullosos do que somos, dificilmente teremos futuro. E para que un pobo teña futuro, para que Galicia teña futuro, o máis importante é sentirnos galegos, estar orgullosos de seros e mirar sempre para adiante. O ano 20 foi un ano que en certa medida se capou, e perdonade má expresión, en moitísimas manifestacións culturais. Era o ano de Carballo Calero, non se pudo facer máis, Era o ano antesada do Xacobeo 21, un ano cunhas expectativas turísticas, económicas e de acción cultural importantísimas. E era o ano da xeración Nós, un ano no cual estamos traballando
dende a Xunta, coa Deputación, que as diferentes fundacións de autor, en desenvolver un programa que faga que todos os galegos, e fundamentalmente os máis novos, teñan constancia, coñecemento e sepan o que significaron e o que significa a xeración Nós. Temos moitos proxectos en marcha, unha gran exposición que estará en Santiago e en Ourense, un congreso da cultura galega, moitísimas actividades que van a dignificar e van a divulgar con intensidade e con forza, igual que este acto, pois o que significou e significa a xeración Nós. E ao final, todo isto se fai porque hai persoas, institucións e colectivos, primeiro, que o queren facer, segundo, que o sinten, e terceiro, son variantes. E hai que darlle as gracias a quen nos congregou hoxe aquí. A Fundación Insua dos Poetas, ao seu meztor, a quen se lle ocurre se te chama non vir, pero hai que agradecer moito pois a súa intensidade para sacar adiante este proxecto, agradecer tamén ás institucións que estamos involucradas, a Deputación, a todos os concellos aquí presentes, tamén aos premiados que estén aquí acompañándonos nos días de hoxe, aos veciños que suelen estar tamén por aquí e aos moitos creadores que de xeito constante nos acompañan en este acto. Moita sorte, moita prudencia, moito orgullo e moitas ganas de salir adiante. Son trío, dixen ya ahora o achegarme, porque o componente musical desta celebración é moi importante. Tamén o recoñecemento anticipado para Airiños de Caldelas e para Thor, que está aí e que nos vai a presentar no día de hoxe o seu último traballo. Bueno, moitas grazas a todos por estar aquí. Grazas aos premiados e as premiadas que recibiron a escultura do Medalla de Ouro da provincia de Acisclo Manzano. Grazas tamén, e aproveito para felicitar a Xosé Cid, que onte lle foi outorgado o Premio Casa dos Poetas en Celanova. Xosé, outro escultor e embaixador da Ourensanía. Grazas ao presidente da República Independente da Insua da Palabra, a Luís González Tosar, por achegarnos aquí. E eu pensaba que xa me estaba chegando a sombra onde estaba sentado e xusto me toca subir para dicirvos unhas palabras. Agradecer ao Conselleiro de Cultura e Turismo e ao Conselleiro de Medio Rural, ao alcalde do Carballiño, o resto de alcaldes e alcaldesas que están hoxe aquí connosco, autoridades, representacións, premiadas e premiados. Permitídeme que singularice nas dúas persoas que coñezo personalmente, en Pilar García Negro. Creo que unha das honras e un dos orgullos máis grandes da miña traxectoria é compartir con ela escano no Parlamento de Galicia. É unha honra outorgarche hoxe este premio aquí, de verdade que sinceramente cho digo. E tamén a Xosé Manuel Piñeiro, que eso de ter a medalla Castelao debe ser algo importante, porque hoxe tiveches de azafato o Conselleiro de Cultura e Turismo, o sea que foi unha cousa realmente importante, non? Miñas donas e meus señores, cada vez menos a emoción do encontro fraterno xorde na sociedade actual. A política, controvertida e mal entendida, mesmo devaluada e desprestixiada por prácticas que agora non é do caso analizar, enfróntanos a diario cunha realidade distinta a esa necesidade humana de organizar a dinámica da vida, buscando fórmulas que resolvan e minimicen as dificultades e os problemas, valéndose de pactos, alianzas, afíns ou non, de parte a parte, coas menos servidumes posibles. Esa debe ser a praxe política. A definición de Aristóteles no século V a.C., de actividade orientada de xeito ideolóxico a toma de decisións por un grupo para acadar obxectivos do ben común, perfectamente válida neste século XXI do segundo milenio, por desgraza e moitas veces na actualidade non é nin sequera memoria. Por latexa e quía emoción a pesar da terrible pandemia que azouta o mundo. Eses 132 ourensáns que perderon a vida, máis de 500.000 de personas en todo o mundo, pero participamos unha vez máis nesta festa, querido Luís, e participamos persoas, como dixo Román, de moi diferentes ideas e pareceres, que coincidimos nun locus amoenus como este, nun ambiente que incita a convivencia, convocados pola palabra, arroupados pola creatividade,
lonxe das miserias e preto do espírito que animou a homes e mulleres de xeracións anteriores a daren unha resposta á chamada da terra propia. A terra nai non se trata só do lugar de nacemento, senón de todos e cada un dos elementos que configuran a identidade dun pobo. Neste caso, o noso, o pobo de Galicia. Non por casualidade aparece en Ourense, o 30 de outubro de 1920, o Boletín Mensual da Cultura Galega, órgano da Sociedade Galega de Publicacións NOS, dirixido por Vicente Risco, con Xavier Prado Lameiro como redactor xefe, Xulio Gallego, secretario, e un equipo integrado por Ramón Cabanillas, Alfonso Rodríguez Castelao, Antón Losada Diéguez, Ramón Otero Pedrallo e Florentino López Cuevillas. Tampouco é resultado do azar que, a rompida do día 8 de xullo de 1926, ano santo compostelán, Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Lois Feixó, Antón Sánchez e Xavier Pardo, os que logo se unirían Florentino López Cuevillas e Afonso Vázquez Monxardín, saíran a pé da Ponte Nova de Ourense en dirección a Santiago como peregrinos dunha nova fe. Os 7 eran membros da Irmandade Nacionalista Gallega, organización política escindida das Irmandades da Fala na cuarta asamblea celebrada 4 anos antes en Monforte de Lemos. Compre que interpretemos políticamente esta iniciativa, como nos indica Luís González Tosar na introdución do libro Camiño de Nós, e que teredes a vosa disposición nuns minutos, publicado por Aira, parabéns César, un editor ourensá co patrocinio da Deputación de Ourense e que presentou hai un pouco. Quen lea atentamente esas 8 crónicas de Xavier Pardo Bedia, non confundir con Xavier Prado Lameiro, en A Nosa Terra, órgano de expresión das Irmandades, poderá comprobar que non todos son incidencias da viaxe, recolleita de datos e interpretación da paisaxe, non? Tamén hai política. Nun tempo de dictadura, a de Miguel Primo de Rivera. Tampouco é alleo á política o discurso que pronuncia Alfonso Rodríguez Castelao como presidente do Consello de Galiza, creado en Montevideo o 15 de novembro de 1944, no banquete conmemorativo do 4º aniversario do Centro Ourensano de Bos Aires, o 7 de marzo de 1945. En dita disertación, recollida tamén nas páxinas de A Nosa Terra, na súa etapa bonaerense, por un activista político ourensán, Rodolfo Prada, e aproveito para lembrar que o pasado novembro nos Peares axudamos os seus netos chilenos a dar cumprimento á derradeira vontade dun galeguista exemplar. Esa derradeira vontade era descansar na paz de Deus na terra na que nacín, cando Galiza recupera a democracia e acade o autogoberno do que é merecente. Digo que en dita disertación, o xenial Rianxeiro reflexiona sobre as peculiaridades ourensás. Castelao, 2 meses antes da fin da Segunda Guerra Mundial, rodeado de ourensáns leais á República e á autonomía de Galicia, despois de pasar revista de grandes figuras e de fitos históricos relativos a Ourense, dixo: hai en Ourense un fino don de xentes e unha especial tónica política, dotes que fan triunfar os ourensáns, un pobo cunha rexa personalidade, moi peculiares, valentes na actividade civil, emprendedores e creativos. E aquí, en Bos Aires, continuaba Castelao, os ourensáns ergueron este centro, unha institución que dende o primeiro momento se convertiu no fogar do galeguismo, con forte pulo proselitista e levando a cabo un labor patriótico importantísimo. O centro ourensano é, certamente, pola súa intuición política, polo seu impulso social, polo seu traballo cultural, un trasunto do pobo de Ourense. Este ourensanismo trascende o marco provincial indo máis alá de Galiza e da Península Ibérica. Os ourensáns están á cabeza da colectividade galega do Plata e de toda a América. Así, cando nos falamos de ourensanía, non facemos máis que acentuar e poñer de relevo dende unha perspectiva actual a peculiaridade que nos caracteriza, que nos identifica e que nos une, a comunión dos ourensáns coa patria galega, algo que Castelao manifestou en máis dunha ocasión. Cábeme, pois, darlle os parabéns á Fundación Insua dos Poetas polo redobrado esforzo que significa organizar a presente edición da Festa da Palabra nesta situación, proba evidente de que a cultura non para. Tamén a miña cordial felicitación ás premiadas e premiados, que fago extensiva a todos os que dunha ou doutra forma
contribuíron a que esta festa da palabra siga a ser unha cita importante e significativa do verán cultural non só de Ourense, de Galicia inteira, tamén da Galicia emigrada. E remato, se me permiten, coa mesma sensación do comenzo, a emoción do encontro, a fraterna xuntanza de mulleres e homes protagonistas da escrita, das artes plásticas, da música, do audiovisual, de todas e cada unha das esferas creativas desta nosa nación cultural que chamamos Galicia. Reitero vos o apoio, tamén en tempo de coronavirus e de crise económica, da Deputación que me honro en presidir, porque sabemos que sen talento, sen iniciativa creadora, sen avangarda, non pode haber futuro. Beizón a todas e a todos, que viva a Festa da Palabra, que viva Ourense e que viva Galicia diversa e plural, que hoxe está aquí tan ben representada. Moi bons días e moitas grazas. Este vaise e aquel vaise, e todos, todas, se van. Galicia sin homes quedas que te poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas, e campos de soledad, e nais que non teñen fillos, e fillos que non ten pais. E tes corazóns que sufren longas ausencias mortas, viudas de vivos e mortos, que ninguén consolará. Hoy a Pascua en Xoita, choveu en San Xoán, a Galicia fame logo chegará, con malenconía miran para o mar, os que noutras terras ten que buscar paz. Hoy a Pascua en Xoita, choveu en San Xoán, a Galicia fame logo chegará.
Moitísimas gracias, gracias polo convite, moitísimas gracias por estar aquí e sobre todo pola vosa escoita, que hoxe en día a escoita é un acto subversivo e vos practicadela maravillosamente ben, así que moitísimas gracias de corazón por escoitarnos e por escoitar a toda a xente que todos temos algo que contar e que decir. Gracias. Non chores, non rías, non fales, nin entras, nin saias, imo preguntare. Non cantes, non chores, non rías, non fales, nin entras, nin saias, imo preguntare. Válame San Pedro, con tanto guardarme, pois de que así sea, nena, non te asañes, non te asañes. Que chores, que rías, que fales, que pasan un tempo, menina, diranche. Que cantes, que chores, que rías, que fales, que pasan un tempo, menina, diranche. Málate, San Pedro, con tanto guardarme, pois de que así sea, nena, non te asañes, non te asañes, Gracias.